A Xunta investirá máis dun millón de euros en 41 concellos que resultaron afectados pola vaga de lumes do pasado mes de outubro. O orzamento destinarase a reparar aqueles bens de titularidade municipal que foron danados e que non estaban cubertos polo resto de liñas habilitadas na orde conxunta de axudas do 27 de outubro. En concreto, esta orde conxunta recollía a posibilidade de establecer convenios de colaboración coas entidades locais para reparar ou repoñer os recursos e bens de titularidade municipal. En primeiro lugar, articuláronse e pagáronse as axudas que eran máis urxentes, que son as destinadas ás familias dos falecidos e ás persoas que resultaron feridas. Posteriormente, foronse efectivizando o resto de axudas, como xa dixo a delegada anteriormente, fundamentalmente as de medio rural, economía e emprego e vicepresidencia, que son as máis cuantiosas, xunto coa de infraestructuras e vivenda. En total, contamos cun orzamento de 11,3 millóns de euros na orden conxunta. Esta cantidade ampliouse hasta 13,2 millóns de euros. Logo de reclamar información aos concellos en colaboración estreita coa FEGAMP, procedeuse a enviar técnicos para a comprobación in situ dos danos declarados para determinar a súa elexibilidade dentro do obxeto desta liña de axudas. Rematado este proceso, elaborouse a relación de gastos subvencionables nos que incorren estes 41 concellos e que ascende a uns 2 millóns de euros. Tal e como se anunciara, a Xunta chegará ao 50% desta contía, pero co fin de cubrir unha maior porcentaxe, dirixiuse por carta ás deputacións provinciais de Ourense e Pontevedra, onde os danos foron máis elevados para solicitar a súa colaboración. A Administración Autonómica destinou un total de 23 millóns de euros a paliar as consecuencias dos lumes de outubro, 13,2 millóns de euros mediante a orde conxunta de axudas e 9,8 millóns en actuacións directas. Pola súa banda, a Consellería do Medio Rural continúa no Oriente ourensán as reunións de traballo para tallar a actividade incendiaria. O obxectivo fundamental destas xuntanzas é conocer as causas e as peculiaridades das zonas que visitamos, desas parroquias de alta actividade incendiaria. Cada unha ten a súa peculiaridade. A semana pasada na Gudiña falábamos fundamentalmente centrado os cazadores, a súa preocupación, o tema da caza, da gandeiría. Hoxe en Viana, Vilariño, probablemente, aparte que seguramente tamén de falar de gandeiría, falarános de soutos, de castañas, que cada un temos a peculiaridade, incluso os veciños, as veciñas, as poboacións, o que queremos por ese traballo que facemos antes, durante e despois, en común. Ao longo desta semana completarase o calendario de 15 xuntanzas en todo o territorio galego, nas 77 zonas consideradas actualmente como parroquias de alta actividade incendiaria.